a vida está chea de perigos que poden causar accidentes. Exemplos de perigos. Fran. Fran. Punto 2. Previde accidentes. Empregando un método sistemático pódense evitar moitas situacións de risco. Menos mal, porque eu sou unha situación de risco con patas. Xa o di a lei de Murphy, se algo pode sair mal, a sair mal. Lei de Sebas, se algo pode sair mal, seguro que me cae a min. E lei de Lucía, se algo pode sair mal, é culpa de Fran. O certo é que mellor previr que curar. Home, que eu estudo medicina, esperaba gañar a vida curando. Vivir sen perigos é imposible. Existen riscos, problemas ou accidentes que son simplemente inevitables. Falso, só hai 3 cousas inevitables na vida. A saber, A morte, os impostos. E Fran. Non aturo máis, se sigo no paro vou acabar por tolear. Quero traballar, necesito traballar, de vezo por traballar. Non digas blasfemias, Ti non sabes lo que é isto, ti non sabes lo que é sentirse un inútil. Sí, claro, sí que o sabes. Non entendo esa obsesión túa por chollar. Só acheo de gañar o pan coa suor da túa fronte. Si, algo in. Pero a mí súame máis vai outra parte do... Non é só porque necesito os cartos, é que necesito aportarlle algo á sociedade. Ti non sentes a necesidade de darlles algo aos demais. Home, eu sonche máis ben de quitar. Teño a actuación perfecta para ti. Sí, un bailarín de claqué coxo. Que se estou de broma? Es mamalón do carallo, te salgo en contra dos coxos. Porque se te salgo en contra dos coxos, podo facer unha chamadiña a certa asociación de minusválidos e vaste cagar. Ola. E logo os coxos non teñen dereito a bailar claqué. Todos intentamos gañar o pan, fascista de merda. Non ves? Ata un bailarín coxo necesita traballar. Ois, ti pensas que... Non pode ser. Non sei, igual... Proba ti. Os dous. Imposible. Xa estou aquí, entrei sen chamar. Non esperaba este cambio de plans, contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor. Mil escaleiras que baixar e subir, 1001 días para descubrir. Sempre mellor ser contigo alrededor, xuntos nun cuarto sen ascensor. Dime aonde encontrarás na igual. Que voy a pensar, contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor. Sebas, invadironnos os zombis. Son uns colegas da facultade. Ei, rapaces, este é Fran, o meu compañeiro de piso. Son guais, Temos que seguir falando así. É que estamos estudando. Temos un exame de anatomía. Ei, é a miña especialidade. Esa tía está moi cachonda, Sí, vai anatomía, de matrícula de honor. Non é o momento, Fran. Está cachonda, Está cachonda, Está cachonda, Está cachonda, Criaturiña, ti biches algunha vez unha tía en bolas? Xa, non biches, non. E que? Cal é o plan? Estudar? Sí, Fran, estudar. Agora se non se importa. Xa te trouxestes unha peli. O retorno do Jedi. Ei! Mi madriña. Sebas, podo falar contigo un momentiño? Tedelo que perdoar, o pobre tan normal. De onde os sacaches? Do reparto de Torrente? Son os meus amigos. Eses? Sí, que pasa? Sebas, mira, os dan ganas de chamar a Crónicas Marcianas. Mira, son guais. Igual non son tan guais como a ti, pero son guais a súa maneira. Quedamos de vez en cando e pasámolo ben. A iso lle chamas ti pasalo ben? A mirar fotos de vísceras e ver pelis da Guerra das Galaxias? Sí. Sebas, eses rapaces son unha mala influencia para ti. Pero por qué? Mira, hostia. Ti queres ser como eles? Sebas, necesitas axuda. E menos mal que estou aquí para axudarte, que senón non quero nin pensar. Fran... O primeiro, desfacernos deles.
Rapaces, sabedes que no Obi-Wan celebran a festa da camiseta mollada? 200 tías marcando tetas e deixan facer fotos. Non hai festa. Nin tías marcando. Era só por asegurar. Aquí hai unha compañía de seguros que busca vendedores. Non quero, Ana, nada de seguros. Necesito cambiar de aires, probar outras cousas. Pois non sei, a ver, aquí hai máis empresas que piden vendedores. Por exemplo, unha compañía que fabrica papel higiénico. Papel higiénico. É de dobre capa e, sobre todo, extra suave. Non especifica. Nunca vendería papel higiénico que non fose extra suave. O cu é unha cuestión moi delicada. Aquí hai outra. Buscamos vendedores para vender biblias a domicilio. Sabes perfectamente que son ateo. Nunca podería vender un libro se opinase que o seu autor non existe. Vale, a ver, outra. Buscamos vendedores de ataúdes para empresas funerarias. Teño pinta de vender ataúdes. Sí. Non vou vender ataúdes, Ana, que chamen a Drácula. Ai, a ver, Dieguiño, estou farta de che decir que ti és capaz de vender calquera cousa vendible. E agora resulta que todos son problemas. Poida que agora mesmo non queira ser vendedor. Tal vez sexa o momento de probar cousas novas. Outro tipo de traballo. Exacto, algo distinto, algo no que lle sexa útil aos demais. Necesito un proxecto de vida novo. A emoción de empezar de cero. Convocan suposicións a técnico de facenda. Que é distinto, non? Prefiro vender ataúdes, comigo dentro. Pero é para funcionarios. E os funcionarios teñenche traballo de por vida. Funcionarios... Díxenche que quería serlles útil aos demais, Ana, útil! Sí, pero facendo que? Pois non o sei. O que sei é que ten que ser algo distinto, novo, emocionante. Ten que haber un sitio reservado para alguén como a min. Sí. Chámase INEM. Tan pouca fe tes en min. Defraudeite-o algunha vez? Imos facer como quen que nunca preguntei iso. Vale. Como cho digo, quere un traballo distinto. Algo para axudarlles aos demais e sentirse útil. Pois algo haberá. Paréceche. A muller poida que queira empezar desde o principio a estudar algo que lle guste. Mira, un curso, por exemplo. Son Rosa, a representante de Gustavo Payaso. Hai novedades, sí. Xa lle deron a condicional. Xa pode volver a actuar. No, festas infantís non. Ten unha orde do xuiz que lle proíba chegarse un menor. Pero algo máis teredes, non? Como que Gustavo non é do vosso estilo? Desde cando tendes estilo vos? Mira, propóñoche un trato. Eu colgo o teléfono e ti vas tomar polo cu. Non traballan con os convictos. Home, non me amoles. Que non pasou unha noite no caldeiro. Eu... Como un cubata, Ana. Escoita, non puiden evitar oír a túa conversación, Rosa. Ninguén puido evitar oíla. Berrabas como un porco polo San Martiño. O que quería dicir é que parece que tes unha maneira de negociar pouco diplomática. Os empresarios do espectáculo non vala a diplomacia, só vala a mala hostia. Pois eu penso que habías conseguir máis se foses menos brusca. Claro, a xente responde mellor á amabilidade. Poida que se utilizases un ton máis correcto. Se pulisen os teus modais. Xa sei que non son alá moi fina. Pero non é por falta de educación, é porque non me sae da cona. Claro. A ver, o obxectivo, converterte nun ser humano normal e evitar que acabes sendo como esa banda de mortos viventes que tes por amigos. Objetivo, converterme nun ser humano Que e non fas? acabar. Tomar notas. Bo, deixa iso, anda. A ver, antes de empezar, imos ver a que nos enfrontamos. Polo que sei de ti, és un miñaxeas torpe, metezocas, anano, máis ben feo e tirando a bobo. Home, Fran, podía ser peor. E ademais és virxe. Vale, non pode ser peor. Resumindo, que che falta un fervor. Acabas de sair debaixo da sala de tonai, así que o que hai que facer é expelirte. Se ti o dis. A ver, que foi o máis emocionante que fixeches na túa vida? Vir para aquí, para esta casa. Coñecerte e compartir contigo estes meses, Fran. Aprendí Vale, moitísimo de ti. pero nunca fixeches nada, digamos, prohibido. Sí. Unha vez mexei, se levanta a tapa do váter. Toma. Vale, a ver, nunca lle cuspiches a xente pola ventá? Non, Gastache la paga nun billar? non, Chegaches tarde a casa? non, Metiches de man unha tía? non. Ai, e contan as de plástico. Pero ti que fixeches antes de coñecerme? Pois, pouca cousa. Problema localizado. A ti o que che pasa é que non pasache a adolescencia. Pero xa é tarde para volver atrás, Fran. Ei, volver atrás, aí está a solución. Onde? En recuperar o tempo perdido.
Isto va ben. En que consiste? En poñerte ao día. Vas facer todo o que non fixeches nos últimos 10 anos, pero nun tempo de marca mundial. Vale, e por onde empezamos? Pois por cambiarche esa pinta que tes. É de que teño pinta. De Sebas. E iso é malo, non? Vouche ensinar a pasalo ben, rapaz. Vai ser unha viaxe guiada pola adolescencia na que che vou ensinar a pasalo ben. Pero a pasalo ben de verdade. Todo isto vai ser sen tocarnos, non? Teño a actuación perfecta pro teu show. Sí. Un artista de carallo. Un lanzador de coitelos cego. Sí, lanza coitelos contra unha rapaza. Que sí, que é cego, sí. Que pasa? Tes algo en contra dos minusválidos? Nacido carallo. É como a Francisco Umbral, pero con tetas, Anda, vamos. Hola, pasade. Non ves, Diego? Hai cursos de formación por correspondencia de todas as clases. Aquí podes atopar calquera cousa que queiras facer. Asistente social, prevención de riscos laborais, fontanería, azafata de congresos... Non, este non, Que opinas? Todo un mundo de posibilidades. Empezando de cero como ti querías. O difícil vai ser escoller. Vos que pensades que me iría ben? Eu sigo pensando que como vendedor de ataúdes... Ana, non. Ti querías facer algo polos demais, non? Pois aquí tes varias opcións. Espera. Este xa está. O de curso de técnico de prevención de riscos laborais. O que? O que eu buscaba, un traballo de risco. Hola. Boas. Se viñas, por que levas esa pinta? Porque Fran vai me dar o fervor que me falta. É que descubrín que Sebas non tivo unha adolescencia como é debido, así que lle vou axudar a recuperar o tempo perdido. Vou revivir a adolescencia que nunca tive. Che. Ese vaso está roto. Sí, ten unha fendiña de nada. Unha fendiña de nada que pode provocar un potencial corte na boca. Pero é unha fendiña de É nada. un risco, e hai no que prever. Fixémola boa. Vamos, Sebas, que aquí alguén voou sobre o niño do cuco. Marcho, voume dar un fervor. Adeus, Sebas. Que? Que opinades? Pois que, mira, por aquí hai opcións moi interesantes. Sí, hai moitas, Está decidido. Voume matricular en prevención de riscos. Está claro que eu teño o risco no sangue. Non, Diego, ti máis ben lévalo flipe no sangue. Debíalo de pensar ben, Xa está pensado, eu son vos así. Penso rápido. Non, Dieguiño, ti mellor pensa lento, anda. Pensa lento. Voume matricular hoxe mesmo. A ver o temario. Pois este vaso case non está escachado. Ajá, non vedes? É que, claro, andades como a tolas. Ala, sen prevención de riscos nin nada, por favor. Non terás unha zapatilla por aí. Gustavo, son Rosa. Nada, non hai actuacións para ti. Sinto. Xa insistín, Gustavo, pero non queren. Como que se o pedín amablemente? Quen pensas que son? Isabel Preisler? Como un café, non? Parece que os negocios van mal, Un día de merda, ás veces pasa. Xa vexo. Perdín 3 actuacións e ainda por riba espertei cun sarabullo e botei toda a mañán reventando bolsas de pus. Boas. O que te o digas. Lucy, pon aí 2 cervexiñas, anda. Ti non tiñas clase? Sí que tiña, sí. E daquela? Está latando. Non me digas que non estás orgullosa dele, Non. Igual é mellor que vaya para clase. Sí, o profesor vai dar de conta de que falta aí, Sebas, Fran. reláxate e goza. Claro, home, mira para min. Nunca fun a clase e aquí estou. Voume para a facultade. Sebas, non te me botes atrás agora, Faltar a clase non é máis que o principio do disfrute de ser adolescente. É que virá despois, Fran, cruzar co semáforo en vermello. Moi boa esa, sí. Cruzar por sorpresa e obrigar os coches a frear. Recordo a última vez que o fixen. Cantos anos tiñas? 15. Pois Sebas non ten 15 anos. E nunca hostivo, diso se trata, Lucy, que recupera a adolescencia. Nunca é tarde. Sebas, ti sabes que isto vai acabar mal, verdade? E xo sei, todo o que fago acaba mal. Ese sí que van a acabar mal como non vais en o volume. Déixame a min. Ei, vos, cara de conas! Parade de meter barullo dunha vez. Ei, que non, déixame probar a miña maneira, queres? Hola. Importaríamos baixar o volumen? É que molestades algúns clientes. Grazas, sodes moi amables, moitas grazas. Non ves? As palabras, por favor, e grazas son moi útiles. Carai, Lucy, pareces Mary Poppins. Aí paluche ben de carallo. Grazas, pana. De nada. Ala, veña, vamos, que temos moito que facer. Que toca agora? Pois temos que practicar a inconsciencia e a falta de madurez. Oi, Seviñas, cando cases de xogar os nenos de 15 anos e queiras xogar a cousas de homes, chámame.
Pobriño, tan impresionable. O malo é que se deixa impresionar polo enredante de Fran. É un enredante, pero está cachondo. Ah, Comigo porque se cortou, que senón xa lle tiña dado un bo repasiño na cama. a que nunca se cortes, ti, non? Algún día ese carácter que tes? Deixalo, vaime moi ben sendo eu mesma. Sí, son eu, que? Dale o trato. 300 euros. Mira, mete o contrato onde che caiba e vai tomar polo cu mamalón. De acordo, necesito axuda. Son demasiado eu mesma. Vaya día levamos, Outra vez en ir a clase, metido nun futbolín, gastando os cartos, os meus cartos, por certo. Pero pasámoslo ben, Sobre todo cando lle gañamos a eses, os fixemos pasar por debaixo do futbolín. E iso que eran moi bons, Sí, sobre todo para ter en 10 anos. Hola, rapaces. Diego, como che vai? Estou excitadísimo. Pois nada, darlle unha alegría. Non, mame, excitado de nervioso, de emocionado. Fun coller o material pro curso que vou facer. Un curso? Prevención de riscos laborais. Trátase de analizar calquera Moi situación... ben, adeus. Non, pero esperade que teñemos unha che de cousas que contar. Tomamos algo. Veña, vale, pasando. Fran, para min que a Diego lle sobra un fervor. Pasa, anda. Isto está tirado. Ademais, todos os temas son apaixonantes. Está cheo de fotos de accidente. Exacto. Unha vida de accidentes, de imprevistos, de risco. E ali estarei eu, para evitalos. Está moi ben que te poñes a estudar, Diego. Enhoraboa. Digo, que pringado, tío. Mira que poñes a estudar os teus anos, colega. Sebas, hai momentos na vida nos que un ten que empezar de cero. Eu tamén o estou facendo, Estou empezando a vivir. Ah, xa, o plan ese de Fran para darche un fervor. Conste que iso tamén ten os seus riscos. Eu son especialista en riscos. Diego, Así que se... acabas de comprar os libros. Ainda non os liches. Perdoa, técnicamente estou matriculado en prevención de riscos laborais, así que sei ben do que falo. Que? A instalación eléctrica. Pero mirad este enchufe. É un perigo. Iso é certo. Unha vez metín a lingua e deme unha cambra que se me torraron as orellas. Por que carallo me diche a lingua? Tanto ten. Estes cables é que non cumpren a normativa. Ai, que non cumprimos as normativas, Fran. Ai, que nos van denunciar. Ai, que nos deteñen, Fran. Imos ir ao caldeiro. Va, tío, nos pasamos as normativas, colega. Sodes uns inconscientes, uns irresponsables. Pero non vos preocupedes, Isto amaño eu. Ti? Necesito soldador, cable para empalmar, un enchufe novo de toma de terra. Pódome encargar eu mesmo. Pero ti tes idea do que falas? Sebas, esa non é a pregunta correcta. A pregunta correcta é: Diego, podes facer iso gratis? Tranquilos, entre amigos. Ademais, así váleme de prácticas. Onde tedes as ferramentas? Tenas luz, nalgún armario daqueles. Pois nada, ti a traballar, que nós temos que marchar. Tranquilos, vos o voso. Pero non íamos descansar, Fran. Levamos todo o día facendo mangante. Que verá Diego recordoume unha broma que fixemos nun asilo. Eu recordeiche un asilo de ancianos. Foi hai 10 anos. Un colega máis eu fixemos... Os vellos corrían dun lado para outro. Veña, vamos, que vas a escapar. Ala, Diego, nos marchamos a descerebrarnos. A broma do asilo segue sendo un clásico. Cambiarlle os vasos das dentaduras postizos é genial. Sí, que bromazo tan divertido. E seguimos indo para casa. Non, hai que seguir coa tua educación. Sabes o que imos facer agora? Non. Imoslle pedir 2 cervexas a Raúl. Ímolas beber e non llas imos pagar. Non, Fran, non. Veño, vas a aprender a disfrutar do maior placer da vida despois do sexo. Consumir sen pagar. Eu deixei o meu primeiro pufo cando tiña 11 anos. Estaba cuns colegas, Que? Que queredes? Non fixemos nada malo, Estamos aquí sentados, nada máis. Tranqui. Raúl, ponnos 2 cervexas. Que queres que faga, Fran? Beber e sair correndo, sabe onde vivimos? Sair correndo é de principiantes. Tes que aplicar a regra dos 3 M's. Dos 3 M's. Morro, morrazo e morramo. Aquí está. Que non fixemos nada malo. Non nos tens por que torturar así, Raúl? É injusto. Sebas, mesturaches medicamentos. Non, estou ben. Deixa as cervexas aí. Raúl, teñote que informar de algo. Vou beber a cervexa, pero non xa vou pagar. Vale. Por que sí?
Sí, apunto xa esa me pagarás e ti, porque a ti xa non te apunto máis. A miña apunta ya Sebas. Ok. Pero dixeches que a cousa era non pagar. Eu empufei a miña, ti amañate como poidas. Raúl, mira unha cousa. As cervexas, apúntalle a salud. E iso por qué? Polos 3 M's. Morro, morrazo e morrame. Vale. Xa mañana estou con Lucía. Vale. Moi ben feito, estou orgulloso de ti, sí, señor. Mi madriña, que malo pasei, Fran. Eu non estou afeito, tes un carronazo, pero a mí non se me dá. Pois aprende rápido. Veña, non me digas que non te sentes máis vivo, Te queda mal sentirme vivo, se non me vai matar. Mira, Rosa, tens que aprender vos modais e o mellor é que practiquemos unhas... Que pasa aquí? Que vos estou a salvar a vida. Carallo, que desfeita. Diego, que fas? Reparar esta instalación eléctrica que calquera día saltades polo aire. Podes saber quen che deu permiso para facer isto? Fran, Quen é técnico en prevención de riscos? eu... Nos ten que chamar un técnico en prevención de Diegos. Mira, Diego, volve a poñer todo como está. Non, como estaba mal. Vale, pois pono ben. E canto antes, por favor. Vamos, Rosa. E vas deixar a casa en mans deste chalado? Diego! Todo controlado! Todo controlado. Seguro, Diego. Segurísimo. Hola, ¿qué tal? Ben, Pero o teu home está poñendo a casa de Lucía patas arriba. Por qué? Que está facendo? Previr riscos. É peor do que pensaba. Tanto está obsesionado e non se pode razoar con el. Non se pode nunca. Unha cousiña, podemos ir para a tua casa? É que Rosa necesita que lle axudemos. Ai, sí. Sí, necesita aprender vos modais. Que? Pasamos? Eu quero un café con gotas, a ser posible con máis gotas que café. Arre, carallo, isto está cheo de trapalladas. Paréceme que o primeiro que hai que corrixir é a tua maneira de falar, Rosa. A ver, di o primeiro que che pase pola cabeza. Merda. O segundo que che pase pola cabeza. Carallo. Non. Así non imos ben, Mira, imagina que me chamas por teléfono, E queres que eu contrate un dos teus artistas. Diga? Hola, son Rosa, como vai o meu? Non. Ti tes que procurar ser amable. Algo así, mira. Hola, son Rosa. Que tal estás? Ben, alégrome. Chamaba para ver como ian as xestións. Moi ben. Ves? É así. Se é por teléfono, se é en persoa, tes que aproveitar a linguaxe dos xestos para resultar máis agradable. Linguaxe de que? Do teu corpo. O de que foda co empresario... Non. A ver, imagina que Ana é unha empresaria. Érguete, por favor, Rosa. E ti queres que contrate tamén un dos teus artistas para un espectáculo. Veña, vala a saudar. Acción! Hola, Rosa. Rosa, practica o sorriso. Con un pouco máis de entusiasmo. Vamos, ánimo. Síntete en sintonía co contorno. Sorrí con gana. Vamos outra vez. Acción! Hola, Rosa. Hola, Ana, que tal estás? Que? Que imos progresando. Sentade, por favor. Ímonos centrar agora no resto da conversa. Rosa, non pode ser tan directa. É que resulta agresivo. Eu sempre son directa. Aí está o teu problema. Procura iniciar unha conversa interesante para romper o xeo. Grazas, Ana. Mira, o máis vulgar é falar do tempo, pero ti podes aproveitar algún comentario profesional. Como, por exemplo, un espectáculo que fuches ver. Ou unha obra de teatro. Ou un libro. Ou unha película. Ou unha canción. O tema da música teño controlado, canto de carallo. Mais vale ser punky que maricón de praia. Non, tens que cantar, Rosa. É máis, rogámosche que non cantes. Trátase de falar de música para conseguir gañar o interese do outro, para chamar a súa atención. Algo así. Hola, Ana, sabías que máis vale ser punky que maricón de praia? Que? Non cantei e chamei a súa atención, non? Iso sí que o fixo. Raúl,
Se eu fose inspector en riscos laborais, metíache un expediente que habías vertí, eh? Pero non es inspector. Pero estou en camiño. Canto dura ese curso? 3 meses. Pero isto sacou en 3 días, eh? Este bar é unha trampa mortal. Estabas máis seguro traballando no templo maldito. Nunca me pasou nada, Diego. Pero máis vale previr que curar. E para iso estou aquí, para prever riscos. Primeiro, esta tarima está mal fixada. Está perfectamente. Mira, se o que queres é matarte a la ti, eh? Se o que queres é unha denuncia da inspección laboral a la ti. Se o que queres é que che caia un... Vale! Podocho amañar eu. Veño de traballar no piso de Lucía. Se deixa lobar nas miñas mans, convertereino nun sitio a proba de inspeccións. É totalmente seguro. Nas túas mans. Quedaría máis tranquilo se o deixase nas mans de Jerry Lewis. Ajá, como queiras, eh? Pero cando teño o título, vou estar moralmente obrigado a dar parte do mal que está esta tarima, eh? Vale, amaña. Grazas, Raúl. Non te arrepentirás? Cando dis iso sempre acabo arrepentíndome. Hola. Hola. Diego, espero que deixara o piso como estaba. Non, como estaba non o deixei, que iso sería de irresponsables. Deixei no seguro e a proba de riscos. Non vos arrepentiredes. A que entra medo de carallo cando di iso. Moito. Ah, Lucía, antes de ponerte a traballar tesme que pagar 2 cervexas. Eu por qué? Deixou unas a deber Sebas e apuntonas na túa conta. Non, Sebas non, imposible. Sería Fran. Foi Sebas. Non foi Fran. Sei distinguir perfectamente a Sebas de Fran. Sebas é o baixiño torpe e Fran é o mangante manipulador. O que deixou a deber as cervexas foi o baixiño torpe. Xa, pero algo me di que a culpa é do mangante manipulador, porque sabía que había que acabar enrodando as Sebas. É que resulta que agora quere que saiba recupera o tempo perdido. Apaixonante, pero pagas 2 cervexas. Raúl, apunta aí. Mira, vou necesitar formigón, fibra de vidro, trades, madeira de carballo e un par de albanéis con contratos a tempo parcial. Ok, Diego. Diego vai tomar polo cu. Moi ben, e agora imos practicar unha tarefa fundamental de todo adolescente. Vaguear. Eu empecé cando tiña 14 anos. E aínda non paraches. Exacto. Imos empezar polo básico. Estomballarse no sofá. Veña, estomballate. Iso é estomballarse? Sí. Estomballate como é debido, home. Sebas, tens de que poñer un pouco de interese. Pero non está ben así. Tens de que esborrallar. Sebas, non imos chegar a ningures se non és quen de estomballarte como é debido. Tens de que zapatear. A arte de zapatearse consiste en fundirse co sofá. Que tal o fago? Mellor, moito mellor. Pero a postura das pernas é mellorable. Tens de que escarranchar. Ai. Moi ben, sí, señor. Pero con un pouquiño máis de paixón, Sebas, con máis paixón. Hola. Sebas, que fas? Estou me escarranchando. Que tal o fago? Bastante ben. E agora tens de que manter así ata que te canses de descansar. Sebas, primeiro faltas a clase. Despois dime, Raúl, que deixas cervexas a deber no bar e apuntas máis a min. Sí, pero teño 3 boas razóns. Que cales? Os 3 M's. Vale, isto só a cousa de Fran. Morro, morrazo e morramen. Sen dúbida a cousa de Fran. Mírate, se viñas. En serio que che gusta isto? Estou me dando un fervor. Pregunto, se che gusta. Non é tan cómodo como parece. Refírome ao que Fran está facendo contigo. Muller, a adolescencia, segundo Fran, non é que me entusiasme moito, que digamos. Pero é que el pon tanto empeño, logo que... Pero que pasa aquí? Ai, perdón. Non digo iso, é que non funciona nada. Os enchufes non van, os interruptores non van, a instalación eléctrica está feita unha merda. Diego. Vou falar con el. E eu que fago? Sigo aquí escarranchado. Sí. Carai, pois... Escarrancharse ten a súa técnica, Hai que dar a Fran o mérito que merece. Diego, eu non sei o que fixeches, pero nesta casa non funciona nada. Diego, eu non sei o que fixeches, pero no piso non funciona nada. O que fixen foi establecer parámetros de seguridade do fogar.
A miña cadeira está torta. Perdoa, está calibrada para ser ergonómica e evitar posibles lesións nas costas. A instalación eléctrica do piso está feita unha merda. Perdoa, está redeseñada para evitar curtocircuitos. Puxeches mallas de seguridade nos estantes. Claro, para que os libros non nos caian enriba en caso de terremoto. Pero que terremoto, Diego! Paréceme que... Non, estou segura de que estás toleando. Ai, sí, así que de tolos garantí a vosa seguridade, evitar accidentes. Que queredes que lle faga? Se son técnico en prevención de riscos. Diego, ti non és técnico en nada. Diego, sei que tes ganas de traballar, de axudar, pero por favor non nos axudes tanto, vale? Si, non nos axudes máis, senón vas a acabar con todos. Ajá, así mo agradecedes, ingratos. Diego, non te mauceques. Vivides nun risco constante, grazas a min. Agora estades seguros, grazas a min. Non, grazas a ti, cando prendo o Goldman, apágase a neveira. Ai, canta ignorancia. Diego, non te mauceques que mauceco eu. Pero que saberedes vos? Acaso sodes técnicos en prevención de riscos? Ana, zapatilla. Aí falaches, Fran. En prevención de futuros riscos haberá que prohibir o uso indebido de zapatillas. Podo intentar eu? Dalle, é moi relaxante. E xa podes deixalo todo como estaba, na casa e no piso dos rapaces. Podelle tirar outra? Non, que dúas xa é vicio. Agora imos practicar modeis de sociedade, vale? Para cando teñas, por exemplo, unha comida de traballo. Vale, empeza a comer. Acción. Como iso mo está isto? Que se lle mollan unhas bragas de gusto cun peixe como este. Boas. Diego, supoño que virás a mañá a desfeita que fixeches. Perdoa, pero o que fixen foi evitar vos perigos. Agora, se queredes viver en risco... Queremos, sí, queremos. Volve a poñer todo como estaba, queres? Noso, vale? Hai que facer cambios, Rosa. Cambios profundos. Non podo comer mentras tanto? Non podes, é que eu xa vin da mundo. Mira, ti necesitas un tratamento de choque. Eu vou facer de ti unha muller nova. E non imos sair daqui ata que o consiga. Pois ala, veña. A buscarme. Ia pola rúa e quedei sin falar. Vaya nena, vaya rapaciña, acababa de pasar. Vaya nena, tiña arte, tiña estilo, tiña algo máis. Vaya nena, a moza máis fermosa que ninguén viu xamais. Vaya nena, non sei se estarei a altura, vou perder a compostura. Eu vou tolear. Vaya nena, vaya nena, vaya nena, vaya nena. Estás moi ben, Rosa, moi ben. Avanzamos moitísimo. Pero non sei eu se... Non, en serio, está moi ben. Ata lle estou collendo gusto a isto de ser ridícula. Listo, se acabei. Podedes volver a vivir en perigo. Grazas, Diego. De nada. Alá vos, Ata logo. Ata logo, Diego. Diego. Que pases unha boa tarde. Rosa, iso estivo xenial. É fácil. O saúdo, sorrir, comer os poucos. Ata me estou facendo a levar esta roupa. Se non fose por... Ai, que alivio. Ai. Rosa, por favor. Ai, que? Está mal. Ai, e logo como fan as tías finas cando lles pica o cu, porque cando o cu pica, pica. Ai. Está ben. Nada de rañar o cu. Que? Outra cervexiña? Non, eu xa non podo máis. Primeiro vaquear, despois de cervexas, despois a sala de videoxogos, máis cervexas, despois chamar os interfonos e botar a correr.
Esa foi boa, Sí, o Festival do Humor. Eso que xa non corro como antes, Cando tiña 17 non había quen me pillase. Daquela, porque hoxe casi nos pilla un xubilado coxo. Escapamos polos pelos, Veña, vai pedir outras dúas, anda. Raúl. Ai, Raúl. Dúas máis. E apúntalle a salud. Pero seguro que queredes outras dúas, e xa levades 8 cada un. Claro, non sabemos vivir a vida. Olé. Fran, xa deixei listo o piso. Grazas. Que tal o día? Aquí, dando os fervores e máis fervores. Ti e máis eu temos que falar. Que che pasa? Por que coxeas? Ah, claro, un accidente laboral. Ah, claro, un accidente laboral provocado por ti. Tropecei coa tarima que estaba mal colocada e caín. E ademais non sei que carallo fixeches aí dentro co lavalouza que non vai. Inutiliceino. Estiven todo... Sí, porque era un perigo. Ia empezar a perder auga dun momento a outro. Pero se o lavalouza era novo. Era unha ameaza pública. Carallo. Ah, e con respecto do tropezo, eu deixei a tarima perfectamente. Outra cousa que ti xexas un torpe andes caendo por aí adiante. Antes non tropezaba. Non irás discutir cun técnico en prevención de riscos. Ti non és técnico, ti és Atila. Ajá, así mo agradecedes, Tedes vos todos por moi listos, pero veredes cando teña o título. Oi, cando teña o título. Diego, ti non vas ter título ningún, visto o visto. Visto. Estragache a instalación eléctrica dos rapaces, o meu bar. E segundo me contaron, mesmo a túa casa. Facía o meu traballo, eu preveño accidentes. Bin Laden prevén accidentes moito mellor que a ti. Acabarás tragando as túas palabras. Iso sí, alas tragar letra por letra para evitar perigo de atragoamento. Adeus, Diego. Iso tamén ten o seu perigo, Adeus. Diego, ven aquí a beber en Rañala, ¡Leve la vida loca! Sebas. Ai, sube. Hola, Lucía, que tal? Como estás? Todo ben? Moi ben, Rosa. Alégrome. Hoxe vou empezar coa miña etapa de tía educada. Teño que pechar un trato, vou ver se os modais funcionan mellor que a mala hostia. Seguro que sí. Vémonos despois no bar, vale? Vale, ata logo. Chao. Por certo, para agradecerche o que fixeches por min, trouxenche isto. Son os Ferrero Rocher, o placer do exquisito. Grazas, Rosa. De nada, nena. Chao. Ai, teño unha resaca que non me lambo. Pois veña, que hai que seguir co plan previsto. Ai, máis probas. Sí, é que me acabo de acordar do verán do 94. Verán do 94, que pasou? Que foi o mellor verán da miña vida. E hoxe ímolo repetir. O verán inteiro? Sí, así que hai que apurar. Hai que entrar ás agachadas nun colexio de monxas, fundar un grupo punk... Ides facer o qué? Nada, Lucía, e cousas nosas. Eu vou dentro facer unhas chamadas, Sebas, por que non llo dis? O qué? Que estás farto destas parvadas e que non te estás divertindo. Que faz por non desgustalo? Pobriño, está encantado recordando vellos tempos. E ti como estás ti? Escarranchado. Ai, mira, xa me sae mellor, non? Igual teño que estirar un pouco máis esta perna. Sebas, deixate de parvadas, que eres, senón non fas ti fago eu. No. Fran! Fran! Que? Que a Sebas non lle gusta andar por aí facendo de neno de 15 anos. O que? Que só fai porque non se quere quitar a diversión. Pero que dis, muller? Se está pasando de carallo. Fran, ti padeces a síndrome de Peter Pan. Queres vivir toda a túa vida como un adolescente e agora atopache a excusa perfecta para comportarte como un neno de 15 anos. Esa excusa é o pobre Sebas. Non o faz para que ele recupere o tempo perdido, non. Falo porque ti queres volver a vivir tempos pasados. É o que chamamos trasvase de personalidade sublimado. Que tía pedante. Ai, ten razón, Elu. Sebas, dille a verdade. É que eu estou aquí ocupadísimo escarranchándome. Sebas, o que di aquí Mary Poppins é certo? Sebas. Sebas! Ai. Vale, é certo. Que non aturo andar de trola todas as noites, Fran. Faltar a clase, ir ao billar, sabrear copas, gastar bromas en chiste ningún. Ai, non quero soltar un colexio de monxas, nin fundar un grupo punky. Que me dis? Pois que mo podías dicir ti, non? E non usar a Lucy. Se así é como mo agradeces, pois tomo nota. Como estás? Mal. Teño dous problemas. Un que Fran está enfadado comigo. E dous?
Que collín unha mala postura e non sou capaz de quitarme deste escarranchamento. Diego ten hoxe o exame. Xa, pero se non tivo tempo de estudar. El di que xo ten todo controlado. Ai, sí. A verdade, aínda que soe un pouco mal, case espero que non aprobe. Non soa un pouco mal, soa moi mal. Vou no dicir eu tamén. Espero que Diego suspenda. Soa fatal. É que está insoportable con tanta prevención de accidentes. Non pode ser. Pero Hola a todos, que tal? Ben, ben. Unha mañá divina, non si? Raúl, cando poidas, se me fai o favor, rogaríache que me trouxeses un café con leite se és tan amable. Bo traballo. Rosa, hoxe tes unha reunión de traballo, non si? Sí, teño que negociar a contratación dun dos meus artistas. Un home fascinante que interpreta o concerto de Aranjuez eructando. Sei que pode resultar groseiro, pero a música é tan deliciosa. Iso sí, O café. Moitas grazas, Raúl. As que ti tes, querida. Quedo moi agradecida. E o prazer é meu. Favor que ti me faz. Non son digno. Faltaba máis. Vale. Que? Que non pode ser tan educada, porque corre o risco de resultar... Empachosa. Vos queredes? Estou me pasando. Sí, son eu. Hola, que tal, como está? E a familia? Dealle recordos a súa dona. Por suposto que sí, vémonos hoxe, faltaba máis. Onde? Eu estou no bulevar, pero... mellor quedamos nun sitio un pouco máis fino. Onde? Perfecto. Moitas grazas. Non, a vostede. Favor que me fai. Quedo moi agradecida, faltaba máis. Ata agora. Querida, un sitio máis fino. Raúl, por favor, escoitando conversacións alleas. Que desagradable. Por favor, que alguén diga algo ordinario ou unha bordería. Cago en todo. Que alivio, menos mal. Pois sí. Mamá, eu cando era rapaz pasaba o ben. Como que o pasabas ben? Pasáchelo como tiñas que pasar, como Deus manda. Non sei, é que igual tive unha adolescencia pouco emocionante. Vamos, que non fixen as cousas que fan os adolescentes normais. Como a que? Non sei, tolear, facer burradas, comportarme como un animal irresponsable, ese tipo de cousas. A ver, fillo, a min todo iso some a que Fran che anda a romper a cabeza. Sí, algo así. Pensas que perdiches algo porque non tiveches unha adolescencia criminal como a súa, de coma etílico en coma etílico. Mais ou menos. E non che deu por pensar que igual el tamén perdeu cousas, cousas que ti sí que fixeches. Pois non. Non o pensara, mami. Ti gozaches á túa maneira, se viñas. Cada quen ten a súa vida, e ninguén pode vivir a vida doutro. Ei, tes razón, mamá. Grazas. Un bico. Un bico, filliño. Que faz? Collinlle gusto escarrancharme. Veña, deixa iso, anda. Falamos. Falamos. Por que non me dixeches que te aburrías comigo? Porque che ia sentar mal. Non é excusa. É que eu non son como a ti, Fran. Non fai falta que o xures. Pode que non levar unha vida moi intensa toda agora. Os Teletubbies levaron vidas máis intensas que a túa, Sebas. Pero eu teño moi bons recordos da miña adolescencia. Ti? Sí. Cando teña 15 anos pasaba o de medo. Non lle robaba as dentaduras aos vellos, nin faltaba a clase, pero pasaba ben a miña maneira. E cal era a túa maneira de pasalo ben? Loitaches algunha vez con sabres de luz, Sabres de luz. Da Guerra das Galaxias. Movida friki da túa, vale? Mira, Sebas, as películas están moi ben, pero non é moi... Toma. Vas flipar. Así que con isto era co que pasabas ti tamén. Sebas, non. Luke. Dime, Obi-Wan. Carai, Fran, moi ben. Vale, xa vexo que non che gusta. Traidor! Hola, cariño, que tal foi? Suspendín. Vaya, a verdade é Que que... xa o esperaba, sí. Diego, é que non... Non estudei dabondo, xa o sei.
Pensei que non o necesitaba, que tiña o temario controlado. Sen embargo... Non tiña nin idea, sí, xa o sei, suspendín, non fai falta como repitas, que suspendín, que non vai para nada, que fracasei outra vez. Diego, ti non fracasaches. Ai, non. Home, sí, fracasaches. Pero tampouco vas triunfar en todo o que intentas. Abondaríame con triunfar unha vez soa, Unha soa. Diego, non estudaches. Empezaches coa tua leria de isto xo sei eu, son un experto, ninguén me ten que ensinar nada, claro, pasou o que pasou. Que suspendín. Suspenso en porvir. Suspenso en futuro. Ai, Ana, que vai ser de min? Xa atoparás algo, xa Sí, verás. claro, algo haberá. Buscarei o traballo máis humillante e miserable, un traballo que non queira facer ninguén. Diego. Limparei letrinas, recollerei esterco de cabalo, fareime guionista de teleserie. Dieguiño, tranquilo. Ai, Ana, ese non vallo para nada. Que fai a sociedade con alguén que non vale para nada? Mandan a vivir a Casa Branca a Washington. Que tal se foi? Verás, cheguei ao despacho do empresario e fui moi educada. Moitas grazas, moi amable, tanto gusto. Que ben, que ben. Que? Pois que non quería contratar o meu artista, dis que ten a Paco de Lucía para tocar o concerto de Aranjuez e que facelo con erutos lle parecía un insulto. Vaya. Así que me fartei de ser educada e dixenlle que era saber o que é un insulto de verdade, mamalón do carallo. Non sigas, que xa imagino o resto. Conseguín o contrato. Que? Contratou o meu artista e pasou de Paco de Lucía. A ver, insultáchelo e deuche o contrato. Dime de conta de que hai ocasións nas que hai que ser educada e outras nas que hai que cagarse en todo. Desta vez conviña cagarse en todo. Logo todo o esforzo que fixemos non serviu de nada. Non dixo nada. Veume de maravilla. Agora, dependendo da situación, podo ser unha tía educada ou ser eu mesma. Ai. Pois alégrome de que conseguira o contrato. Ai. Eu case marcho. Pois eu case que tamén. Pois mira, cámbiame de roupa e imos ao bar. Invitas ti. Luke, eu son teu pai. Ai, carai, Fran. En serio, Lucía. Hai ocasións nas que é mellor ser borde para que te respeten. Pois eu só me poño borde con Fran. Os seres humanos prefiro un trato amable. Hola, que tal? Hola. Ei, que tal? Moi ben, e vos? Vale, xa que o queredes saber, direívolo. Suspendín o exame de ingreso. Ai, vaya. Lamento moito. Hai que foderse. Podédelo dicir, son un fracaso. Eu non diría tanto. Non. Recordas que min utilizáchelo lavalouza? Como esquecelo? Pois hoxe mesmo pasou o técnico por aquí e resulta que tiñas razón, Diego. Había un tubo escarallado e podía perder auga se non é por ti inundase o meu almacén. Ai, sí. Ajá, grazas a ti evitei un accidente. Apañade esa, son un xenio en prevención de riscos. Cagueina. Dixen xo non xo dixen, tiño o tema controlado, salvei a vida a Raúl. Home, a vida... Podías esvarar na auga e romper a crisma. Diego, non te me Dixen que podía previr accidentes e prevín un accidente. Diego, Fixen ou non o fixen? vai parando. Porque son un home con iniciativa, cun obxectivo claro e con método. Diego, por favor. Eses necios suspenderonme, pero que saberán eles? Eu sí que sei, eu son o que salva vidas aquí. Admitide que tiña razón, admitideo. Diego, fai o favor. Non, claro, ridastes de min, ristes vos de min, todos. Pero fun eu quen lle salvou a vida a Raúl. Que ri do último ri mellor. Mirade como río do último. Cala dunha vez, carallo! Grazas. Pero moitas grazas. Cando queirades quedamos na miña casa e dou vos unhas clases de mala hostia.
sentir unha oscilación na forza. Cara de cona, escala de xa dunha vez, carallo! Carai, con Chihuahua. E agora que? Eu xa que estou escarranchome. Ah, boa idea, sí, señor. Ai, Mira, algo bo que aprendín de ti. ai. Botarán algo na tele? Supoño. Ai, onde está o mando? Aí. Pois eu paso de ir o coller. Eu tamén. Eu máis... Por que non me dixeches que pasabas tan aburrido comigo? Porque che ia sentar mal, Fran. Y además, ahora, en Off the Record... Es que me dice mi madre que yo tengo un oído muy bueno. Estudar algo que lle guste. Mira, facer un curso, por exemplo. Hola, ¿qué tal? Adiós. Joder. Obxectivo, converterte nun ser humano normal e evitar que acabe sendo como esa... A ver, obxectivo, converterte nun ser humano normal e evitar que acabe sendo como a esa banda de mortos viventes. La fruta, ¿no? Sí. É como a Francisco Umbral con tetas, Anda, vamos. Hola. Pasade. Que? A instalación eléctrica. Pero non, mirad... ¡Es un enchufe ruso! ¡Acaba con él! Es que, a ver, no, en ensayos non estaba enchufado. Vamos, que disto un cargo meu mesmo. Que metí un vamos, Hay un rap de virgomanía. vamos, que vamos. Vas discutir cun técnico en prevención de... fatal, lo dicho isto. ¿Qué va? ¡Ibas bien! Non queres que fale? Xa está decidido. Voume matricular en prevención de riscos. Non sei que máis cara lle digo. Algo máis era, Sí. Nas túas mans, quedaría máis tranquilo se o deixases a na brancha of friend and kind of person and the can burn again in hand of water like this, yeah. Okay. Carallo. Con respecto ao do tropezo, eu deixei de a tarima, esta. Esa, aí. Ai, que horror. ¿De qué me vale sentirme vivo si no me va a matar?